Os alumnos e alumnas de primeiro e segundo curso, dentro da actividade As Pegadas do Pasado, centramos o noso traballo sobre os animais e as plantas na época prehistórica, despois das glaciacións e dos dinosaurios, na época do Mioceno, entre os 20 e os 2 millóns de anos, e o Pleistoceno, entre os 2 millóns e os 11 mil anos, cando apareceron os primeiros homínidos. Escollemos 14 animais, 8 herbívoros e 6 carnívoros, os que consideramos máis coñecidos e representativos. Os primeiros homínidos apareceron na era terciaria no Mioceno, fai uns 20 millóns de anos. Os dinosaurios xa desapareceran como consecuencia dos grandes cambios climáticos que se originaron a raíz do impacto dun meteorito sobre o planeta. Herbívoros. Bisonte, animal herbívoro do Pleistoceno, que era cazado polo home primitivo. Era robusto e grande, e tiña uns longos cornos. Apareceu representado nas pinturas rupestres. Habitou en gran parte de Europa, Asia Central e América do Norte. Podía chegar a pesar 800 kilogramos. Cervo, alimentábase da erva e plantas arbustivas que cubrían as grandes e frías taigas que cubrían Eurasia durante gran parte do Pleistoceno. Era o maior cérvido da historia. As súas astas podían medir hasta 3,5 metros de punta a punta. Podía chegar a pesar hasta 400 kilogramos. Mamut tiña o corpo cuberto de pelo e grandes colmillos. Inxería 180 kilogramos de erva, follas en corteza de árbores o día. Atópanse fósiles en Eurasia, Norteamérica e en África. Podía pesar entre 8 e 12 toneladas. Mastodonte apareceu no Oligoceno, fai uns 20 millóns de anos en Eurasia. Expandiuse a África e América. Tiña fortes patas columnares e podía pesar hasta 6 toneladas. Cabalo, vivía durante o Mioceno e o Pleistoceno. Tiña 3 dedos en cada pata, dos cales o dedo central era o máis grande. Expandiuse por África, Asia, Europa e América do Norte. Era un dos herbívoros máis abundantes do seu tempo. Podía pesar hasta 112 kilogramos. Armadillo. Viviu en América do Sur. Tiña unha cola espinosa, rematada en forma de garrote, e o corpo recuberto de placas óseas, debido a súa lentitude e abundante carne. Era unha presa tentadora para home. Podía pesar 90 kilogramos. Rinoceronte lanudo. Vivía nas frías estepas de Eurasia durante o Pleistoceno. Tiña uns cornos máis longos, sobre todo o primeiro, que podía chegar a 1 metro e servía tanto de defensa contra os carnívoros como para apartar a neve durante o inverno. Deixe así a erva oculta baixoela. O seu peso estaba sobre as 4 toneladas. Perezosa viveu en América dende os principios do Pleistoceno hasta fai 8000 anos. Animal bípedo. Poseía unhas grandes garras e non tiña dentes. Podía pesar 6 toneladas e medir 6 metros. Carnívoros. Serpe de sable, animal de enormes caninos que vive en América. Extinguíse a finais do Pleistoceno. Podía pesar
300 kilogramos. Ben Jordi, ave non voadora que vivía en Australia, combinación de depredador y carroñeira, podía pesar entre 200 y 250 kilogramos. León americano, el lindo más grande de historia, que podía pesar sobre 350 kilogramos. Oso, vivió en los bosques y zonas montañosas de Europa, pesaba entre los 450 y 600 kilogramos, siempre hibernación. Hiena prehistórica, vivió en Eurasia y África, alimentábase de los restos dejados por los dientes de sable, podía pesar hasta 130 kilogramos. Lobo, vivió en América del Norte, tenía patas y dientes fuertes capaces de esnaquizar osos, podía pesar unos 80 kilogramos. Cereais ya utilizados en la prehistoria. Cebada, trigo, espelta. Plantas medicinales ya conocidas e utilizadas. Manzanilla, aloe vera, romero. Tomillo, lavanda, hierbabuena. Otras plantas que aparecen en la prehistoria existen en la actualidad. Cicada, apareceron na Terra fai 12 millóns de anos. Son plantas con semente que non dan flor. Na actualidade, subcrecen en regións tropicais e subtropicais. Rusco, pequena planta prehistórica, que na época da glaciación perdeu as súas follas. E tes miles de anos que gustaron en forma de follas moi duras. Toromiro, apareceu fai 65 millóns de anos e desapareceu en estado salvaxe no século XX, na Illa de Pascua. Podía chegar hasta 5 metros de altura. Fento, chegaron a ter 30 metros de altitude e dominaron a Terra fai 300 millóns de anos. Sobreviviron o sintetizar sustancias químicas de mal sabor ou venenosas e así non ser inxeridas por animais. Musgo é un dos primeiros grupos vegetais que colonizou a Terra firme fai moitos millóns de anos. Crecen en lugares húmidos e sombríos e requiren de auga para a súa reproducción.